Acompáñanos hoxe aquí, por suposto, o alcalde de Carnota, e suscribo e agradezo, en nome da Xunta de Galicia, todo o que acaba de dicir, e un saúdo a todas as persoas que me acompañan. Non se me ocurre, hai moitos sitios en Galicia, pero eu creo que se queríamos buscar un exemplo do que hoxe queríamos presentar, do que viñamos a falar, este lugar maravilloso, esta etapa Muros Carnota ou Carnota Muros, depende do sentido que lle quera dar cada un a esa senda do litoral que hoxe estamos presentando, explicando un pouco máis. Este é un exemplo perfecto. Vamos a piques de empezar a Semana Santa, os días centrais, con magníficas perspectivas, cun tempo que nos acompaña, por fin, tamén fantástico e que invita a disfrutar. E como queremos que veña moita xente, e que a xente nos visite, e que os galegos, ademais, esos os primeiros coñezamos a nosa propia terra, esta senda do litoral que xa colle velocidade de cruceiro, creo que é un magnífico exemplo. Poder percorrer toda a costa galega, a comunidade con máis quilómetros de costa de toda España. Poder arrancar en Ribadeo e chegar hasta abaixo, hasta a Guardia, ou ao revés, salir dende a Guardia e chegar ata Ribadeo, ou facelo en algún lugar intermedio, creo que isto é unha maravilla dende as persoas que poidan ter a sorte de percorrer os máis de 1.300 quilómetros a aqueles que poidan facer, ou podamos facer algunha etapiña ou facelo por tramos, ten que estar todo preparado. Por lo tanto, esta senda do litoral, que vai ter agora durante estes meses que temos por diante, as obras de adaptación que sexan necesarios para que todo esté en perfecto estado, para que se poida percorrer sempre vendo a costa, a pé ou en bicicleta, todo o noso litoral, para que todo o mundo saiba onde ten servicios, onde pode dormir, onde pode comer, os sitios que máis merecen a pena visitar, donde se pode facer unha paradiña. Todo eso ímolo ter disposto. Hai uns días no Consello da Xunta de Galicia aprobamos o contrato para a sinalización, para que todo esté perfectamente sinalizado, para que haxa información a través dos códigos QR, para que todo o mundo en todo momento saiba onde está, por onde ten que ir. Bueno, isto é unha maravilla, levantou moitísima expectación e eu agradezo moitísimo porque ao final é expectación que levanta a Galicia. Como dicía o alcalde, temos estes tesouros que todo o mundo, primeiro os galegos, que nos temos que dar conta do que temos, e toda a xente de fora que está desexando facer esta ruta. Toda esta expectación que estamos notando, todas estas expectativas, o que temos que facer é respondelas e estar á altura. Cando a xente que veña aquí a visitar Galicia en xeral, pero se quere facer esta senda do litoral, que teña unha experiencia inesquecible. Eu lle agradezo moitísimo a todas as empresas, a todos os profesionais que teñen traballado durante todo este tempo, que percorreron o camiño, que o foron analizando, que foron sinalando onde había que facer algún tipo de actuación, onde estaba ben, bueno, para todos os que traballaron, as empresas que xunto coa Xunta de Galicia e cos concellos, todos os concellos atravesados por esta senda do litoral, todos traballamos conxuntamente para que todo este preparado, polo tanto eu agardo que xa a partir deste ano, a partir do brao, todo o mundo que queira vir a percorrer Galicia e o seu litoral, diga que valeu a pena e que ao final salga pois dicindo esa Galicia calidade, aquí vaise ver, creo que como perfecto exemplo, mellor que, ia dicir, mellor que en outros sitios non, tan ben como en tantos outros sitios, e vai ser unha experiencia, verdad, estamos moi orgullosos do traballo que se fixo, por iso insisto en agradecer a todo o mundo que traballou, e creo que isto pode dar uns resultados magníficos, e eses máis de 8 millóns de persoas que nos visitaron o ano pasado, non estamos obsesionados co número, nos gusta que nos visiten moita xente, pero queremos que os que veñan o pasen ben, repitan e veñan durante todo o ano e coñezan toda Galicia. Toda Galicia merece a pena ser coñecida e os concellos do litoral, ahora con esta senda, moitísimo máis. Moitas gracias.